Tralo éxito da primeira edición, a Fundación Celta volverá a desenvolver un campus de fútbol base en Ribeira durante este verán. Terá lugar entre o 30 de xullo e o 3 de agosto na Feiteira e está dirixido a nenos de entre 4 e 16 anos. Os interesados xa poden inscribirse a través da web da Fundación Celta. O prezo é de 130 euros cun desconto de 15 para os empadroados no Concello e os canteiráns do Atlético Ribeira. Aqueles que se anoten antes do 31 de xuño recibirán unha segunda equipación de regalo. Estos niños y niñas de entre 4 y 16 años recibirán con la inscripción, que puedes recibir más información en la página web de la fundacioncelta.com, recibirán una equipación completa del Real Club Celta, de la marca Adidas, más una segunda equipación si los chicos se inscriben antes del 31 de mayo. El objetivo de estos campus es fomentar desde los hábitos saludables, los valores que caracterizan al Real Club Celta, pues esas actividades que nosotros normalmente hacemos a lo largo de 22 años ya. O obxectivo desta actividade é seguir a fomentar a práctica deportiva e os hábitos saudables entre os máis pequenos. La función de un club deportivo básicamente es que los niños se diviertan, que juegan y que hagan algún deporte. Entonces, bueno, es un poco nuestra tarea como directivos, pues promocionar esas cosas y buscar, pues, cosas distintas que no se suelen hacer para, bueno, llamar la atención, que los niños vengan, ya no al Atlético Ribeira, que vengan al Concello y que hagan deporte. Entonces, un poco eso, continuar con lo que se hizo el año pasado y seguir contando, si se puede, pues con el apoyo de los chavales. Pola súa banda, dende o Concello de Ribeira destacan os valores de respeto, convivencia e deportividade que transmiten estas iniciativas. Que ademais de mellorar na práctica do fútbol, os rapaces e rapazas que participen nel van sobre todo a mellorar a educación e máis a mellorar nos seus valores, non? Non hai nada, pois, como este tipo de actividades fomentadoras da convivencia para aprender a importancia do respeto polos demais.